Boas tardes, señor Fernández Couto. A pregunta é sobre un tema que, sinceramente, a nos nos cheira moi mal desde hai tempo, dende un punto de vista político, sobre todo, ainda que tamén hai unha vía judicial que terá que resolverse cos seus instrumentos, eso non nos imos meter, hai o xulgado de instrucción número 3 de Santiago, e a Fiscalía que acharon indicios de prevaricación nesa adxudicación por parte da Consellería do Medio Rural e do Mar, do Servicio de Extinción de Incendios con helicópteros que fixeron a empresa INAER. Nos o que si coñecemos, aínda que non coñecemos información do proceso xudicial, si coñecemos un informe do Consello de Contas, e eu gostaríame delo, moi brevemente. Había un contrato para 14 helicópteros asinado o 4 de abril de 2008, que foi obxecto de dúas prórrogas a favor de INAER, que finalizaron o día 30 de decembro de 2011. Porén, a prestación de servicios por esta empresa correspondentes aos lotes 1 e 2 continuou durante o ano 2012 sen a perceptiva cobertura contractual. Dúas certificacións que obran no expediente de data 31/1/2013 correspondentes ás horas de voo realizadas no ano 2012 acreditan este feito. Como feitos posteriores ao período de fiscalización, debe sinalar que a Consellería demorou en exceso a convocatoria dun novo procedimento para a contratación deste servicio. Ata o 10 de decembro de 2012, casi un ano dende a última prórroga, non se convocou o procedimento aberto, con dous lotes para a prestación do Servicio de Prevención de Defensa de Incendios Forestais para os anos 2013 e 2014 a través de helicópteros e brigadas. Presentáronse dúas empresas, e Libravo Aviación ao primeiro lote e INAER, sen que ninguna delas cumprira as exigencias establecidas nos pregos de prescripcións técnicas. O 25 de xaneiro, a mesa de contratación, tendo en conta que ninguna das empresas licitadoras usalou correctamente os defectos e omisións que presentaba a súa documentación, formulou proposta para declarar deserta a licitación. E o 28 de xaneiro, o órgano de contratación resolveu declarar deserto o procedimento aberto e iniciar un procedimento negociado sen publicidade por tramitación urxente, invitando os licitadores que se presentaran ao procedimento aberto, pero modificando o contido dunhas cláusulas do prego de prescripcións técnicas do anterior procedimento aberto, que non se adecuaba aos protocolos que fixa a Axencia Estatal de Seguridade Aérea. Considérase que a modificación sustancial de condicións iniciais relativas á actitude das empresas para concorrer á licitación constitúe un obstáculo legal para a posterior convocatoria deste procedimento negociado sen publicidade, con infracción dos principios de publicidade e transparencia, que deben de presidir os procedimentos de contratación pública. A ampliación do contido das prescripcións técnicas introduce condicións que se figuran no procedimento, que se figuraran no procedimento da adxudicación inicial, permitiría a participación de outros licitadores, aparte dos inicialmente admitidos, e a posibilidade da selección dunha oferta distinta. Por lo tanto, a Consellería debeu de convocar un novo procedimento aberto ao que poderían concorrer outras empresas interesadas con capacidade para realizar o contrato. Creo que se entende perfectamente. E o que nós non entendemos é que se opte por privatizar servicios nos que parece ser que non hai competencia posible. Non sabemos por que se cambia un control público por un monopolio privado, como é o monopolio que exerce INAER. Hai unha frase dunha directiva desta empresa: si non hai en España outra empresa que cumpre con determinados requisitos técnicos, non é problema de INAER, non? Ben, o que fixo aquí a Xunta de Galicia é demorar a licitación cun procedimento aberto da contratación deste servicio case un ano. Cando se presenta as dúas empresas que se presentan, nada máis que dúas, as dúas presentan deficiencias nos requisitos, se declara deserto e se modifica para adaptalo as condicións dunha empresa e non doutra. Se adaptan á empresa INAER. E o que temos aquí é unha cuestión preocupante, con un informe en xeral do Consello de Contas bastante demoledor co procedimento de contratación da Xunta de Galicia, donde non se fomenta a competencia, donde non hai baixas das empresas, donde prácticamente todos os contratos se licitan polo mismo precio dos que se ofrecen, cunhas rebaixas ridículas, e nos dá a impresión de que non hai xustificación posible para este proceder, por unha parte, e despois para defender a privatización de determinados servicios.
¿Cómo se justifica políticamente que se privatice un servicio cando se está reconhecendo que non hai competencia posible? Que só hai unha empresa que manexa o seu antollo o mercado destes servicios. Cal é a justificación? Que aforro hai? En que condición está unha administración frente a unha empresa que controla a maior parte deste mercado? Non o entendemos. Máis alá das responsabilidades penais que se poidan derivar deste asunto. Non nos interesa, queremos cales son eses criterios políticos que presentamos para decir, no, privatizamos este servicio, en que se basean, en cal é o aforro, porque o que en realidad o que se está vendo aquí é que ou ben os pegos se fan a medida desta empresa ou esta empresa ostenta un monopolio casi total deste mercado. Por lo tanto, non vemos que ventaxas si se está vendo que en todos os procedimentos de contratación prácticamente non hai competencia, moi poucas empresas se presentan e non hai rebaixas económicas nin melloras, ademais de que no informe se recoñece se explicitan unhos defectos nos procedimentos de contratación, a verdade, bastante grosos, non? Bastante grosos. Por lo tanto, nos gustaría que nos dixera, ademais do que lle preguntamos, pois estas cuestións. Outras cuestións tamén que nos fan sospeitar e que por iso digo que nos cheira mal é que, como se acreditou en fotografías feitas polo sindicato da CIGA, os helicópteros xa estaban nas bases da Xunta de Galicia antes de que se lle adxudicase este contrato e xa se estaba a empresa que na Tutecnia xa estaba facendo probas físicas antes de que se lle adxudicara o contrato. É bastante sospeitoso todo este proceder. Por lo tanto, nos gustaría unha explicación política dos criterios e se teñen pensado seguir por esta vía de darlle negocio a unha empresa sin modificar nada, sin potenciar a competencia, a transparencia, sin mellorar nada do que o Consello de Contas e non EAGE di. Resposta dada por parte do Goberno, Tomás José Fernández Couto Juana, secretario xeral de Medio Rural de Montes, a quen damos a benvida e a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, realmente hai en esta iniciativa varias preguntas. Por unha parte, non sei moi ben esa insistencia na privatización do servicio, da organización, do montante. O que hai é unha cuestión clara que o deixar de contratar a través, non de medios contratados directamente, senón a través de SEAGA, las brigadas de determinados helicópteros, hai algunas que sí que tenemos medios propios e se mantienen, directamente con los helicópteros. Y hay pues varias razones que apuntan, no es precisamente la primera comunidad autónoma que va por ahí, y hay varias razones que apuntan a esa conveniencia. Los helicópteros varían de unos contratos a otros en dimensiones, en periodo de despliegue, en número de participantes, e encardinar moitas veces o que son as contratacións de helicópteros con as contratacións que tiñamos